Queridas lectoras e lectores, no Día das Escritoras gustaríame recomendar un libro que fala dos nosos problemas. O libro de Yolanda Castaño titulado Economía e Poesía, Rimas Internas. Ola, son Erika Esmorís e polo Día das Escritoras gustaríame recomendarvos un texto, O Corvo sobre a neve, o último de Andrea Maceiras, gañador do premio Jules Verne de literatura xuvenil. Esta é unha novela trepidante, unha novela de iniciación ambientada nunha distopía de xeo. O seu protagonista, Drías, é un rapaz solitario que medra entre o silencio e a busca da verdade. Na súa aventura, pois descobre que os libros poden salvar vidas e que no xeo máis cruel, pois, habita a vida. O Día das Escritoras recomendo Circe ou O pracer do azul, de Begoña Camaño, a quen dedicaremos as letras galegas en 2026. Por qué? Porque hai historias que nos contaron dun modo e poden ser contadas de outra forma, como a de Circe e Penélope. Son Ledicia Costas e quixera recomendar a Ana María Matute porque o ano 2025 é o ano do seu centenario e tamén por ser unha autora cun universo co que me sinto profundamente conectada, especialmente co que ten que ver co tratamento da infancia. Escollín Luciérnagas, malia que podría escoller calquera das outras obras de Ana María Matute, porque estivo sometida a censura e durante moitos anos non se puido ler esta maravilla. Había una extraña gula en sus palabras, sus hijos, unos tras otros, todos vivos. 10 hijos. Solo imaginó a su abuela como una mezcla de vaca y de loba, con sus pasos ladinos, con su mirada fría y estúpida. Sus cachorros estaban esparcidos por la tierra.